En Holanda traballou un dos pintores máis estranhos da historia, o Bosco. Sabemos pouco dele, só que funcionaba bo e tranquilo. En cambio, as súas pinturas eran tolas, cómicas e monstruosas. Pintou animais estranhos, monstruos e cousas tolas, soños e algún pesadelo. No Museo do Prado de Madrid hai varios cadros seus. Gustaba moito ao rei Felipe II. No Monasterio do Escorial tiña unha sala reservada só para as súas pinturas favoritas, onde só entraba él. Este cadro que temos aquí chamase O Xardín das Delicias. É un cadro misterioso con moitos segredos que tedes que descubrir. Vos imos dar unhas pequenas pistas sobre o cadro. É un tríptico, porque, como podedes ver, está dividido en tres partes. A primeira chamase Paraíso. Nela, o creador do mundo, ten unha moza chamada Eva collendo a man e está presentando a Adán. A segunda parte chamase O Xardín das Delicias, como nome de todo o cadro. E parece unha gran festa, pero vedes alguén traballando ou cuidando dos seus fillos? Non. Pero así non se pode estar toda a vida. E a terceira parte é o inferno. Nela hai monstruos, persoas pelexando e cousas ardendo. Imos dividir a folla en tres partes como fixo o Bosco. Na primeira, imos pintar as mellores cousas que ten o voso mundo. Na de no medio, o mundo ao revés. E na última, as cousas malas que ten este mundo e os malos comportamentos das persoas.